Muchas gracias. A OMS agradecelle a España a axuda na xestión desta crise. O seu secretario xeral contou que pediron evacuar os pasaxeiros en Tenerife, porque Cabo Verde non tiña os recursos necesarios. Loou o operativo despregado, a súa dedicación. Tanta di que isto é o que máis oíu no porto de Granadilla. Vamos, vamos. El operativo ha sido un éxito. Tamén Pedro Sánchez gabou o traballo dos 400 efectivos que fixeron posible a repatriación de máis de 120 persoas en 10 voos especiais. Se ha saldado con 0 incidentes. Y naturalmente no vamos a bajar la guardia. Porque agora o foco está nos pasaxeiros españois en corentena e no que está contaxiado. Lo que tenemos que desear es la más pronta recuperación. O PP evita confrontar neste asunto, mentres o presidente canario persiste nas súas críticas. Agora acusa o goberno central de ocultar información. Porque sabían que habían contagiado en el buque. Pero o goberno négao. O no quería que saliera bien este operativo o quiere sacar rédito político. Desde luego no vamos a entrar en ningún tipo de polémica. Insiste Sánchez en que a axuda prestada non só era unha obriga legal, senón tamén moral.